No BNG, a hora de presentar esta iniciativa, somos ben conscientes de que é unha iniciativa limitada. É dicer, que os cambios que unha radio e unha televisión galegas máis plurais, máis democráticas requiren, non se poden esgotar, non poden limitarse a modificar o procedimento de escolla do director da compañía de radio e televisión. Hai outros ámbitos, como é o Estatuto da Redacción e o Estatuto dos Profesionais que prestan os seus servizos nestes medios, que tamén deben ser obxecto de reforma. Hai outros ámbitos, como pode ser a propia estructura directiva e o papel que os órganos colexiados e unipersoais da compañía teñen que xogar, seguramente distintos dos que xogan na actualidade, que tamén deben ser obxectos de reforma, e, desde logo, tamén o establecimento de mecanismos efectivos para que os principios e os valores que justifican a existencia dun medio público e galego de información, a normalización da nosa lingua e da nosa cultura, o ofrecimento á sociedade galega dunha información plural, obxectiva e veraz, e, desde logo, a promoción da industria audiovisual galega, pois eses mecanismos e eses valores señan realmente contemplados. Mais pensamos tamén que o carácter limitado, diría propositadamente limitado, desta proposición de lei non é un obstáculo, todo o contrario. Non é un obstáculo porque o que o BNG pretende con esta iniciativa e con o rexistro desta iniciativa é, en realidade, iniciar un debate. Isto é, se queredes dicilo así, un aldabonazo que quere pôr en marcha un proceso de diálogo, en primeiro lugar, dentro dos grupos e dentro dos partidos que sustentamos o goberno, pero tamén queremos abrir ese proceso de diálogo ao conxunto do arco parlamentario, tamén o grupo da oposición, co fin de ver se somos capaces entre todos, e desde logo perseguindo estes obxectivos, de formular unha proposta conxunta de reforma da radio e televisión de Galicia.